a orella do colexiado ben quentiña. O Viralonga curtou a mala xeira de resultados e saiu da última posición, levaba 9 xornadas en gañar. E gañou con apuros as Pontes nun par de goles iniciais, a verdade que moi embarullados para o Viralonga, ese primeiro de Tachi. O mellor deste partido non son os goles. Non, estaba no... É a reacción do público. Estaba no público, ímolo ver agora. A verdade que é tremendo. Primeiro gol xa dicimos bastante embarullado de Tachi. E despois chegaría este de Jesús, pois que é máis ou menos como a primeiro. A verdade que sí. Nas Pontes non deben estar demasiado contentos con esa actitude defensiva, a mala sorte. E despois, nos últimos minutos, cando parecía o partido sentenciado, chegou un penalti moi extraño que fixo cabrearse moitísimo a bancada. Escoitamos. ¡Pitar penal! ¡Vamos, Bosa, va! ¡Ay, me cago na cona que fixo! Marcou Bosa o 2-1 e o colexiado recibiu asubíos ata o final.